Genet nació en una aldea en Etiopía. Desde noviño que más le gustaba era ir correr por el ventre de la montaña. A fame, a guerra y a figura del pai obligan a acompañar a su ana y a él a esmolar por las ruas inseguras y acóticas de Addis Abeba. Allí vendiendo panos, cruzamentos, Genet conoce a Ababe, un médico voluntario de la Federación de Atletismo que, sorprendido con su resistencia, la velocidad que proporciona adestrar en Mesker Square. Dende entón, él competiu contra outros nenos. De noyes a todos, e conseguiu gañar un campeonato no cal gañou diñeiro. Ela comprou as cousas que lle gustaban, e ao final, dixeronlle ao seu entrenador que ele era unha rapaza. O entrenador tomouse o ben, pero quedou un pouco asustado porque dixolles que tiñan que devolver o premio. Devolveron o premio e ela foi competir coas rapazas. Se queres seguir que lle seguiu pasando a corredora, lé o libro. María Reimóndez naceu en Lugo no 1935. É traductora e intérprete de profesión e feminista por convicción. Seu primeiro libro publicado foi o poema Moda Galega, no 2002, ao regreso nunha escrita de 10 anos máis tarde, en Moda Galega, no 2013. E posteriormente, publicou moitos libros e gañou moitos títulos. Era fundadora da organización no gubernamental de cooperación ao desenvolvemento implicadas no desenvolvemento, que leva traballando desde 1998 na India e en Etiopía, en proxectos de desenvolvemento integral cun claro compromiso por a superación da discriminación de xénero cunha base de desenvolvemento perdurable.